creemos que es absolutamente testimonial y de efecto cuenta cumplir un referéndum. No quería saber si usted interpreta igual qué debe hacer a la ciudadanía cuando se... Que por lo tanto entendíamos que era una decisión lógicamente política, que además de ter un impacto económico, ainda todo iso, o máis importante era a idea política de acompañar a crise, acompañar desde as institucións representativas a unha sociedade que está reducindo gastos e que está reducindo institucións con carácter xeral. Que non é ningún intento de minusvalorar o papel do Parlamento, nin moito menos de reducir a presenza das minorías na Cámara, porque, insisto, a reforma non alteraría a composición da Cámara nin as maiorías que se conformaron ao longo dos últimos 20 anos. Bueno, dito isto, escoitada tamén a opinión dos grupos Socialista e da Alternativa Galega de Esquerda, nos o que faremos será informar ao noso grupo, informar ao partido, a dirección do Partido Popular de Galicia, de cal foi o resultado da reunión. A partir de aí tomaremos decisións, que, por tanto, eu agora non lles vou adelantar sobre cales son os próximos pasos a dar nesta materia. Pero o que sí lles podo decir é que nos fomos receptivos a algunhas das cuestións que se nos dixeron e que, lóxicamente, sempre procuraremos, a luz destas opinións trasladadas ao Grupo Popular no día de hoxe, e intentaremos seguir procurando un consenso en relación coa reforma da lei electoral. O presidente... Sí, están en depósitos.